Que tal? Benvidos unha semana máis a este programa no que lles lembramos as novas máis destacadas dos últimos días en Santiago. Esta semana o Pazo de Raxoi volvía a ser o protagonista ca polémica dos comedores, pois tiña lugar unha xunta extraordinaria para facer un procedimento negociado sen publicidade. Pero sen dúbida o asunto máis comentado polos composteláns era o suposto secuestro de dúas monxas de orixe india no convento de clausura das Mercedarias. Pero son moitas máis os asuntos que temos que repasar, así que imos ir día por día. Comezábamos a semana falando con dúas organizacións que ven reducidas as axudas no anteproxecto de orzamentos, o Banco de Alimentos e o Proxecto Home. 15.000 euros serán os que deixará de percibir o Banco de Alimentos, pois destinaránse a ampliar as bolsas de comedores. E no caso do Proxecto Home serán 17.000. Outras entidades que verán reducidas as axudas serán o albergue de Xoán 23, o Colexio de Abogados ou o programa Vagalume de Cáritas. O luns tamén anunciaba Paco Reyes a intención de presentar no próximo pleno unha moción para restaurar a lagoa ubicada en fronte do aparcadoiro de Pontepedriña. Ademais, dende o Hospital Gil Casares, inaugurábase unha unidade mixta de investigación en oncoloxía de precisión. E tamén o primeiro día desta semana, o Consorcio celebraba unha comisión executiva para dar luz verde, entre outras cousas, o convenio para financiar os fogos do Apóstolo. A espera de que as negociacións entre Goberno e oposición lle dean unha volta ao proxecto de orzamentos de Compostela Aberta, a proposta do Goberno deixou sorprendidas e mesmo indignadas a varias asociacións asistenciais da cidade. É o caso do Banco de Alimentos, que deixara de percibir os 15.000 euros que tiña asignados o ano pasado. O Concello xa lles explicou que eses cartos destinaránse a ampliar as bolsas de comedores escolares, unhas excusas que non acaban de comprender na entidade. Eu entereime pola radio, pola prensa, e sorprendeme un pouquiño, non? Solo en Santiago hai máis de 2.000 persoas que non van a comedores incluso, non? Hai algunhas persoas que sí que poden ir ao que é a cociña económica, que é verdad, xente que vai, e, bueno, os rapaces, pois, aos comedores se os subvencionan, pois tamén, pero claro, todo o resto, pois vai quedar, nos pensamos que mentras podamos, daremos de comer, o sea, faremos o que podamos hasta onde podamos. Os cartos que perderán este ano servían, segundo José Pita, para pagar luz e combustible, entre outros gastos. Nós, como cartos, nunca collemos, non? Nós o que queremos é comida. Claro, temos un problema, que a luz hai que pagala, hai que pagar o gasóleo, non anda os furgós con arroz, nin con pasta, non? Entón era para iso, para o mantenimento, o funcionamento dos bancos, nada máis, o sea, nos, claro, bueno, non son arcós, son cámaras de frigoríficas, ten un consumo de electricidade bastante grande, non? E iso temos que pagarlo. Nunha situación semellante se atopa o Proxecto Home, que perderá 17.000 euros, segundo as previsións do Proxecto de Orzamentos de Compostela Aberta. A Asociación de Axuda a Drogodependentes entende que queiran destinar máis cartos a emerxencia social, pero lembran que eles tamén atenden a moitas persoas en risco de exclusión. O motivo que dan é un reaxuste nas, digamos, prioridades que ten o Concello hoxe, máis encamiñadas á emerxencia social. A xente que chega a Proxecto Home non deixa de estar nese grupo tamén de emerxencia social. Bueno, a xente que atendemos cada vez chega con máis necesidades, con máis problemas para o seu sostemento, temos que facernos nos cargo deles en todos os aspectos. Lembran en Proxecto Home que o Concello foi a única administración que en anos de crise nunca recortou as súas axudas á entidade. Son 17.000 euros que se engaden a casi 700.000 euros que levamos de recortes desde o ano 2009. Entonces, bueno, tenemos que seguir axustando, intentando que non incida na eficacia e na calidade dos servizos. O Concello de Santiago, nestos anos de dura crise, como digo, desde o ano 2009, foi a única entidade pública de Galicia coa que tiñamos convenio que mantivo a aportación que facía a Proxecto Home, incluso no último ano aumentouna. As outras entidades que verán reducidas as súas axudas se sae adiante o proxecto de orzamentos presentado polo Goberno de Martiño Noriega son o albergue de Xoán 23, o Colexio de Abogados ou o programa Vagalume de Cáritas.
Aínda que só pasaron uns días dende o último pleno, o PSOE xa ten preparada unha proposta para o de febreiro. Trátase da recuperación da lagoa que se atopa en fronte do recén estreado aparcadoiro de Pontepedriña. Segundo o voceiro do PSOE, con isto queren axudar o desenvolvemento da zona. Dixo ademais que o orzamento para facelo é asumible. Entendemos que é un elemento esencial para a recuperación de toda a zoa, para Pontepedriña. Sabedes que nos temos moitísimo interese en xerar unha serie de intereses e de atractivos para toda a cidade, para que a xente vaya a Pontepedriña, vaya a Conxo. Polo tanto, entendemos que hai que facer unha serie de actuacións que as coñecedes porque as presentamos na nosa campaña electoral e particularmente unha delas é esta. Nos entendemos que estaríamos a falar dun orzamento entre 20 e 30.000 euros. Por lo tanto, non estamos a falar tampouco dunhas cantidades que non podan ser asumidas polo Concello. Noutra orde de cousas, a preguntas dos xornalistas, Paco Reyes anunciaba que dende o PSOE non aprobarán ningunha cuestión dos orzamentos mentres Compostela Aberta non entregue os informes de intervención e que dixo non se pode comezar a negociar unhas contas sen saber se son legais. Unha das bases de execución son esenciais porque non somente é moi importante como é lóxico saber canto vas a gastar en que, senón que tamén é moi importante saber como vas gastar. E como vas gastar, obviamente, chudín as bases de execución. E nós necesitamos as bases de execución. Outro que te está a decir é cal é o marco legal. Porque, claro, comenzar a falar e comenzar a negociar sobre uns orzamentos que despois cheguen partindo dunha base que non sabemos se cumpre a normativa, te podes atopar que chegas a un acordo e que en toda a intervención che diga, bueno, vostedes chegaron a un acordo sobre unhas bases que non eran legais. O alcalde indicaba a semana pasada que a documentación aportada á oposición é suficiente para valorar o anteproxecto de presuposto. En cambio, dende o PSOE din que Compostela Aberta non pode agora facer as cousas ás presas, tendo en conta que se tomou o seu tempo para presentar o documento. Esta mañá quedaba inaugurada no Hospital Gil Casares unha unidade mixta de investigación en oncoloxía de precisión, cuxa creación foi posible grazas á colaboración entre a Fundación Ramón Domínguez, o Grupo de Oncoloxía do Chus e a farmacéutica Roche Pharma. Precisamente, o presidente da Xunta facía fincapé nesta cooperación entre a administración e o sector empresarial. Alberto Núñez Feijóo destacou que este é un modelo a imitar por todos e do que se sente especialmente orgulloso por dúas razóns. Este equipo de esta naturaleza es el primero que se crea entre una farmacéutica y un hospital público en España. Y el segundo motivo es que es la primera colaboración que a nivel mundial hace Roche Pharma, como acaban de decir los directivos de la compañía. No existen precedentes de una unidad mixta como esta, pero eso no quiere decir que su creación haya sido fruto de la casualidad. En los últimos años, una de nuestras prioridades ha sido utilizar el autogobierno para la creación de nuevas oportunidades, consagrando a Galicia como un lugar idóneo para investigar, para innovar y para desarrollar. Nesta unidade participan médicos, oncólogos e persoal de diversas disciplinas, mentres a farmacéutica Roche fai posible que os avances se transformen en produtos de aplicación clínica. O obxectivo é a mellora no diagnóstico, o tratamento, a avaliación e a monitorización do cancro de mama e próstata. O Consorcio de Santiago celebrou esta mañá unha comisión executiva na que se lle deu luz verde o convenio para financiar os fogos do Apóstolo. Investiránse 220.000 euros, unha cifra similar á de anos anteriores. Ademais, deuse continuidade o acordo co Auditorio de Galicia para a celebración do Festival Cine Europa. A entidade interadministrativa colaborará co certamen con 140.000 euros no ano no que se celebra a súa 30ª edición. Para as actividades globais do auditorio, o Consorcio aportará 230.000 euros, o que permite financiar a temporada de teatro e danza, a realización de exposicións e a convocatoria do Premio Auditorio de Galicia para novos artistas. Por último, o Consorcio aprobou esta mañá as bases de acceso ao curso avanzado de especialización orquestral da Escola de Altos Estudos Musicais para o vindeiro curso académico. Trátase dun título propio de posgrao da Universidade de Santiago que ofertará 18 prazas. O martes despertábamos cun suceso que impactaba toda a cidade.
O xulgado de instrucción número 1 de Santiago investigaba unha denuncia relacionada co convento de clausura das Mercedarias. Polo visto, unha monxa de orixe indio denunciaba que dúas compañeiras estiveran retidas en contra da súa vontade no convento. E xa no Pazo de Raxoi, o alcalde e a concelleira Concha Fernández visitaban as novas instalacións da Asociación de Dano Cerebral Sarela. Dende a entidade aproveitaron para pedirlle colaboración a Martiño Noriega. Tamén dende o Concello, Xanduro presentaba o Plan Director das Zonas Verdes e Espazos Públicos de Santiago. O obxectivo deste documento é artellar a cidade a través das persoas e da natureza. O xulgado de instrucción número 1 de Santiago investiga unha denuncia relacionada co convento de clausura das Mercedarias de Santiago despois de recibir un atestado da Comisaría Xeral de Estranxeiría e Fronteiras. Ao parecer, unha monxa de orixe india fixo unha denuncia no seu país asegurando que dúas compañeiras estaban alí contra a súa vontade. Segundo informa o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, a xuíza Ana López Suevos autorizou un dispositivo o pasado sábado que se saldou co abandono do convento de 3 relixiosas estranxeiras levadas entón a unha casa de acollida. Fontes eclesiásticas explicaban en el Correo Gallego que as monxas chegaron hai 15 anos á congregación e realizaron vida conventual con total normalidade ata que este verán alegaron unha perda de vocación e o seu desexo de regresar á India. Agora xa está iniciado o proceso canónico que debe tramitarse no Vaticano para que as mulleres colguen os hábitos. De momento non houbo ningunha detención arredor do caso. O alcalde de Santiago, Martiño Noriega, facía esta valoración pola mañá. O Concello non tiña directamente información nin a través do Departamento de Servicios Sociais nin a través do Departamento de Convivencia da Policía Local, non? Nese senso, o proceso levouse a través dunha vía judicial, coa colaboración do CPN, e en ningún momento pasou polo que eran as estruturas administrativas do Concello. Si que houve hai uns días unha consulta sobre a posibilidade das medidas habitacionais á concelleira por parte dos Servicios Sociais da Coruña, pero en ningún momento se chegou a detectar que tiña que ver con este caso. Logo, atándose cabos, sí que se viu que era con este caso, non? E en ese sentido, pois, agardar a que remate a investigación judicial, a investigación policial. En caso de confirmarse os feitos, estamos a falar de feitos eu creo que de unha elevada gravidade, non? E sobre o cal, pois, habrá que depurar responsabilidades e a xustiza terá que actuar, pero, mentras tanto, ímonos a manter un pouco a expectativa de como se vaya decantando todo o proceso. O catedrático de Arquitectura Iñaki Aldai é o responsable do Plan Director de Parques e Xardíns que se presentou hoxe no Concello. Trátase dun amplo documento que servirá, segundo os seus responsables, para repensar a cidade e toda a súa contorna natural. O obxectivo é realizar unha segunda transformación da cidade baseada na ecoloxía e na mellora da calidade de vida dos seus habitantes, tanto os da zona urbana como os do rural. Dende o Goberno recoñecen que non hai prazos nin orzamento, aínda que sí unha folla de ruta a seguir nos vindeiros anos que permitirá pôr en valor o patrimonio natural do municipio. Depende de orzamentos e entón vas ter que ir adaptando que nos permite isto que o verdadeiro valor, a parte de intelectual que o ten, sen dúbida, é que nos encuadra no camiño que debemos seguir. Non sabemos os prazos, non sabemos os custos, pero sí que nos marca un proxecto e un obxectivo final para chegar na relación desta cidade cos seus parques e xardíns e ca súa contorna rural. Aí reside o valor deste documento e, como dixen antes, que nos parece realmente un documento magnífico. O plan formulase a través de 3 escalas, o territorio, o municipio e os parques. En cada un destes eixos, o documento propón distintas accións como corredores ecolóxicos, novos modelos hidráulicos para aproveitar a auga das escorrentías ou mesmo a creación dunha axencia para a natureza e a cultura. Proponemos que haya una entidad gestora, digamos, que vaya más allá de gestionar solamente el verde, gestionar solamente la cultura, gestionar solamente la movilidad, gestionar la matriz de todos estos temas juntos, cultura, naturaleza, ecología y movilidad juntas. O plan tamén propón a creación de novas zonas verdes, sobre todo carón dos ríos, como eixos fundamentais da ecoloxía do municipio e a ampliación e posta en valor de outras áreas verdes xa existentes. O arquitecto afondará máis no documento nunha conferencia que ten lugar esta tarde na Fundación Granel.
A Asociación de Dano Cerebral Sarela vén de cumprir no 2015 15 anos de traballo. Fai un ano que se trasladaron a este novo edificio coa financiación da Deputación e do Goberno Central, habilitado no sub-14 de Traspaxonal. Acaban de rematar totalmente as obras para o seu acondicionamento, por iso quixeron mostrarlle as instalacións ao alcalde e á concelleira de Políticas Sociais Concha Fernández. Dende a entidade aproveitaron para pedirlle colaboración ao equipo de Martiño Noriega. Vino de la Diputación y luego de Ministerios de Madrid, es lo que se ha invertido aquí. Y luego, ya te digo, lo que corresponde a lo que es Xunta de Galicia son las plazas concertadas. En estos momentos no hay nada más. Luego, lo que nos pueda ofertar y que nosotros cogeremos de muy buen grado el señor alcalde, de parte del Ayuntamiento de Santiago, y luego ya estamos abiertos a todo el mundo. Esto es una gran casa, una gran familia, y que, como siempre digo, puesto que mi marido está en el centro, hoy me ha tocado a mí, pero mañana le puede tocar a cualquiera. De momento, na proposta de orzamentos de Compostela Aberta figura unha subvención nominativa de 2.000 euros para esta asociación. O centro conta agora con 24 usuarios, os que hai que sumar as persoas que acoden puntualmente a terapia. Coa finalización das obras, a entidade ten dispoñibles 40 prazas habitables, pero a súa ocupación depende das prazas que concerte a Xunta. A Fundación Torrente Ballester albergou hoxe varios actos que arrincaron cunha reinauguración da exposición Sempre do escultor ourensán Ignacio Vasallo. Previamente achegábase ata a Fundación a vicepresidenta da Deputación da Coruña, Goretti San Martín, para asinar un convenio de colaboración polo que o organismo provincial aporta 16.000 euros á entidade. Ademais, Goretti San Martín tamén quiso coñecer o estado das actividades da Fundación, así como anunciar a próxima liña de subvencións que vai facer a área de cultura da Deputación. Anunciar ao mesmo tempo pois cal vai ser a próxima liña de subvencións que vai realizar a área de cultura da Deputación da Coruña e que vai ser unha liña un tanto diferente, porque do que se trata agora é de facer unha liña específica para fundacións e entidades que teñen un traballo especial no mundo cultural, e para teren que concorrer a unha liña de subvencións en concorrencia competitiva, poderense presentar os seus proxectos. Esa liña de subvencións irá máis ou menos no prazo dentro dunhas semanas, e era tamén para advertir, igual que outras fundacións, que se vai ser o novo sistema para conceder este tipo de axudas. Tras a visita de Goretti San Martín, o escultor Ignacio Vasallo, que recentemente ingresou na Real Academia Galega de Belas Artes, convidábanos a botar unha ollada pola súa exposición. Pese a ser coñecido sobre todo polas súas esculturas en madeira, puidemos comprobar que é unha persoa moi polifacética. En tan só 2 meses fixo unhas 400 estampiñas que recollen pequenos anacos de cartóns ou mesmo de papéis de bombóns, unidos cun fío que coseu ca máquina que herdou de seus pais. Están feitas con colas de trozos de papel, de envoltorios, de caixas de envoltorios de galletas, de tal. E logo, quizás o máis curioso é que conseguín xunguir todo estes trociños de cartóns cosendo cunha máquina desta Singer antigua, que despois de fallecer a miña nai lle busquei a utilidade e acabei utilizándoa para isto. E eu realmente son máis coñecido por facer traballos en madeira e o facer agora traballos con materiais máis pobres, máis livianos, máis sinxelos, quizás é como unha pequena evolución. A forma de cada estampa queda a imaginación de cada quen, xa que as construíu sen deseño previo, sobre a marcha. Sen embargo, as esculturas xorden de moitas ideas que o artista foi ilustrando en varios cadernos pequenos. Ignacio Vasallo decidiu facer os deseños en miniatura para poder levalos sempre consigo. Entre as esculturas podemos ver unha que homenaxea a Torrente Ballester, recollendo os nomes dos personaxes da súa obra La saga Fuga de J.B. O
O mércores a polémica dos comedores escolares volvía a cobrar protagonismo. Tras a renuncia en cadea de 4 empresas e o incumprimento dos prazos dunha delas, tiña lugar unha xunta de goberno extraordinaria para aprobar o inicio do procedemento negociado sen publicidade para adxudicar o servizo de comedores. Redactáronse ademais novas condicións respecto ao número de coidadores ou o tempo que pasarán no servizo. Tamén este día o USC e a Cruz Vermella Española asinaban un convenio para crear unha cátedra que axude a mellorar a calidade de vida das persoas maiores. E xa no ámbito deportivo acudíamos ata a catedral para presenciar a ofrenda ao apóstolo do Río Natura Monbús Obradoiro. Pero tamén tiñamos un asunto moito menos amable, pois a Asociación de Anorexia e Bulimia de Galicia anunciaba que teñen que pechar ante a falta de axudas institucionais. Ás 2 da tarde de onte celebrábase unha xunta de goberno extraordinaria na que se aprobou o inicio do procedemento negociado sen publicidade para adxudicar o servizo de comedores escolares para o que queda de curso escolar. Tratase do terceiro proceso tras a renuncia en cadea de 4 empresas e do incumprimento nos prazos de entrega da documentación doutra firma. O alcalde agarda que sexa o definitivo, pero tal e como saíron as cousas en meses pasados, xa non se acaba de fiar. Redactáronse unhas novas condicións sobre o número de coidadores e sobre o tempo que pasarán no servizo. Uns cambios que para o PSOE amosan que a oposición tiña razón cando criticaba os pregos de condicións das anteriores convocatorias. Non será porque a oposición tivo razón cando lle decía que lonxe de ser inmellorables, máis ben eran inaceptables para dar o servizo con calidade? Quero dicir porque tivemos que escoitar toda unha serie de descalificacións de parte de Compostela Aberta aos membros da oposición por decir que o problema estaba nos pregos. Bueno, pois, home, agora parece, non? Que a oposición tiña razón, desgraciadamente, pero tiña razón unha vez máis. Por certo que estas novas condicións do contrato obrigarán a subir o prezo do servizo. O alcalde agarda que se presenten ofertas á baixa e, de non ser así, comprométese a que o Concello asuma ese sobrecuste. É un prezo de partida, non? É un prezo tipo sobre o cal as empresas poden habilitar baixas, non? E creemos que hai un marxen para que estas baixas se den, non? Dito isto, o que si hai vontade que o sobrecusto que poda supor até final de curso non repercutilo directamente sobre os pais e as nais, porque entendemos que en todo caso xa terá que ser unha cuestión a falar de cara á futura licitación, cara a outros cursos, non? Que se queremos un servicio de comedores bo e exixente, tanto en ratios como en prestación, bueno, pues teremos que de alguma maneira distribuir os custos, non? Pero entendemos que en estes momentos non sería xustificado porque estamos falando dun contrato ponte até finalización de curso. O procedemento deberá estar resolto en menos de 2 semanas e ata entón o servizo seguirá a ser prestado pola mesma empresa, Ser Unión. O Goberno traballará agora nun novo concurso para a concesión do servizo no vindeiro curso escolar. Colaborar co sector académico era un asunto pendente da Cruz Vermella Española, que hoxe mesmo acaban de solventar, e que esta mañá asinaban ca Universidade de Santiago un convenio para crear unha cátedra que axudará a mellorar a calidade de vida das persoas maiores. O acto estivo presidido polo reitor da USC, Juan Viaño. En el participaron tamén o conselleiro de Política Social e o presidente nacional de Cruz Vermella. Este último lembrou que a sociedade galega está moi envellecida, cun 10% de octoxenarios. Esta cátedra, dixo, será todo un reto social e económico que axude a coñecer de primeira man as necesidades das persoas maiores. Cuando hablamos con ellos, los colectivos con los que nosotros trabajamos, al final siempre nos cuentan, casi un 45% de ellos dice que se siente una carga para la economía y para la seguridad social, ¿no? De verdad que es triste eso, el que piensen así. Sin embargo, otro 35% dice que están desempeñando un trabajo importante y que bueno, pues están contentos, ¿no? Bueno, pues yo creo que debemos ser conscientes de que de ninguna manera es un problema, de que de ninguna manera podemos hacer mucho. Yo creo que es un reto social, económico, es un reto también el que esas personas puedan vivir con dignidad y en ese sentido estamos. O conselleiro José Rei Varela indicaba que esta cátedra servirá non só para destinar recursos, senón para facelo da maneira axeitada. Incidía, ademais, en que axudar os nosos maiores significa construir unha sociedade máis xusta e solidaria.
Hoxe o espírito de axuda altruísta que comparten a Cruz Vermella e o pobo galego vólvese a xuntar para cadar un novo fito na atención aos que máis o necesitan, aqueles que non teñen as mesmas posibilidades que nós. O convenio para a creación da Cátedra Cruz Vermella Española é un texto que fomentará a docencia, a investigación, a difusión dos coñecementos no campo do estudio e da atención á mellora da calidade de vida das persoas maiores e do seu envellecemento. Eles serán os primeiros beneficiados, os nosos maiores. Esta cátedra favorecerá así mesmo a colaboración entre persoal investigador, docentes e profesionais de renome internacional, tanto cos da USC como cos vinculados ao Movemento Internacional de Sociedades de Cruz Vermella e Media Luna Roja. Son enfermidades silenciosas que encerran as persoas en si mesmas e que as fan antisociais, tristes e obsesivas. Así son os trastornos alimentarios, un grave problema mental que cada día é máis común, sen ter en conta idade ou sexo, e que os canóns de beleza creados pola sociedade derivan en enfermidades como a bulimia ou a anorexia, cuxos afectados ven a comida cunha especie de amor-odio obsesivo que acaba por destruir a persoa e o seu entorno. Colectivos como a Vagal, a Asociación de Bulimia e Anorexia de Galicia, ocúpanse de dar ese primeiro apoio e orientación aos enfermos e aos seus familiares. Despois de 12 anos en activo, agora, debido á falta de axuda institucional, vese abocada a pechar. Desde luego, nosotros funcionamos con subvenciones y si no nos llegan, prácticamente tenemos que echar el cierre porque otra forma de seguir es imposible. Si es un problema de salud, si nuestros hijos o cualquier usuario necesita un servicio médico, no tenemos nosotros por qué cobrar, estamos ahí para ayudar en todo lo que pueda y más. Abagal hasta ahora lleva 12 años funcionando, ha gestionado, ha atendido, ha asesorado a familias, ha hecho seguimientos, incluso ha ayudado a personas que vienen de fuera a que poder acceder a la unidad. Si tenemos una unidad que es tan antigua y tan 100% trabajan, incluso al 120 o al 150 si me apuras, ¿por qué no podemos nosotros estar allí también para ayudar a todas estas personas que vienen de fuera? Y tenemos encima de la mesa un listado de colegios con los talleres de prevención que se están dando, que ellos están solicitando y que no podemos darlos porque no tenemos a quién enviar. Y la verdad es que nos vamos, pero pensando que hemos realizado una gran labor, pero pensando que tenemos todavía mucho trabajo por delante. Tras os recortes, a Vagal optou por derivar os enfermos ao hospital, xa que non podían contar cun psicólogo. Aínda así, eran os primeiros en ofrecer terapia ás familias e ata eles acudían os enfermos de bulimia ou anorexia para falar, desafogarse e pedir orientación. Las personas jóvenes que venían a Vagal buscando información o buscando de qué forma podían llevar el día a día y luego con lo que más tratábamos era con los familiares, sobre todo padres. Intentábamos hacerles un seguimiento, intentábamos, mira, una cosa tan tonta como es escucharlos sencillamente, porque escuchar a una persona ya es bastante. Creo que ahora mismo todo el mundo tiene tanto que decir y pocos escuchan, y calmarla y decirle que no están solos. A presidenta de Abagal, Dora Sarmiento, lamenta o desinterés da Xunta. Segundo dixo, estalle pechando a moitas familias a posibilidade de atopar axuda. Así as cousas, son moitos os pais que seguen chamando á asociación para buscar, desesperados, unha solución ante un problema que descoñecen e que os supera. Non pode pasar unha temporada sen que o Río Natura Monbus Obradoiro cumpra coa tradición e que nunca está de máis pedir axuda divina. Esta mañá o club co equipo e corpo técnico ao completo, acompañados polo presidente e o director xeral, realizaron a ofrenda ao apóstolo, iso si cumprindo debidamente con todos os rituais e previa foto de familia nas escaleiras de praterías. A diferencia doutros anos, esta vez puideron entrar ao templo pola Porta Santa, aberta especialmente por mor do xubileo extraordinario convocado polo Papa Francisco.
Foi o técnico Moncho Fernández o primeiro en cruzala, o que seguiron curiosos os xogadores e Raúl López. Un Raúl López que pediu unha ofrenda o acompañamento do apóstolo Santiago na andaina do Obradoiro na Liga, pero especialmente na Copa do Rei que se disputa o mes que ven na Coruña. Non faltou na cerimonia o voo do botafumeiro, que, como ven sendo habitual, chamou moito a atención, sobre todo, a dos xogadores estranxeiros. Tampouco faltou a entrega da camiseta do club Odeán da Catedral, que, por certo, se mostrou moi afín ao deporte en xeral e o Obradoiro en particular. Para rematar, a figura do apóstolo quedou engalanada coa bufanda especial da Copa do Rei. Todos cumpriron, seguramente uns con máis coñecemento que outros, co abrazo ao santo. Precisamente Chagoyen bromeaba xa fora da catedral co seu compañeiro Santi Justa. Tiene enchufe, con su tocayo, tiene enchufe. Esperemos que nos eche la manita ese pequeño empujoncito que nos está faltando en los últimos partidos ahí para conseguir la victoria y a eso hemos venido a pedírselo. Bromas aparte, polo feito de coincidir co nome do apóstolo, Santi Justa mostrouse sorprendido coa cerimonia. Sí, a la catedral sí que vine, pero la verdad que no tuve tiempo de ver el botafumeiro y bueno, es bastante impactante, ¿no? y bastante bonito también. Os dous agardan desfrutar ao máximo da Copa do Rei. Yo creo que es tan impactante como el botafumeiro, ¿no? Yo creo que es algo que nos lleva centrando la atención durante casi toda la temporada, aunque intentemos dejarlo a un lado, pues sí que es cierto que el jugar la Copa en Coruña, delante de nuestra afición, delante de los gallegos, pues es algo a lo que nos hace mucha ilusión y tenemos muchas ganas y esperamos de dejar el nombre del Río Natura Monbus Obradoiro, de la ciudad de Santiago y de todo Galicia, pues muy alto. Aparte, ¿no?, ya de todo lo que es la Copa, ¿no?, de cómo es de impresionante y tal, yo es la primera vez que lo hago, ¿no? Entonces, un plus de motivación y de impresión, ¿no?, que tengo. El año pasado con el Madrid no pude vivirla, ¿no? Entonces este año sí voy a poder, entonces sí, espero disfrutar todo lo que pueda. Por certo que esta tarde celebrase outra tradición, o torneo no que o club, patrocinadores, afeccionados e xornalistas se xuntan para divertirse xogando ou intentando, polo menos, o baloncesto. Os xoves volvíamos falar dos comedores escolares para anunciar que o Goberno convidou a 3 empresas a presentarse ao proceso negociado sen publicidade. A estas podería sumarse unha cuarta interesada, aínda que non quixeron revelar nomes para non xerar máis polémica. Tamén o xoves a Cámara de Comercio acollía a sinatura dun acordo de colaboración entre a entidade, o Concello e a USC. Con este acordo queren traballar en prol do emprendemento e a innovación tecnolóxica e ademais poderán optar as liñas de subvencións da Unión Europea. E seguindo con acordos, coñecíamos que os premios literarios Arcebispo San Clemente, organizados polo Instituto Rosalía de Castro, serán patrocinados por a banca. A entidade bancaria quere con isto apoiar a mocidade e internacionalizar os galardóns. O Goberno local está á espera de que a terceira vaia a vencida e se solucione definitivamente a adxudicación do servizo de comedores escolares despois de abrir un procedimento negociado sen publicidade pola vía da urxencia. Aínda non se sabe cando será a resolución, pero Compostela Aberta convidou a 3 empresas a participar. O prazo para presentarse remata mañá e podería sumarse unha cuarta firma que tería mostrado interese en facerse cargo do servizo. O concelleiro de Educación non quixo revelar os nomes das entidades para non facer, dixo, máis ruído arredor do asunto. Iso sí, Manuel Dios intenta normalizar a situación, aínda que recoñece que os problemas para esta contratación son insólitos. Insisto sobre isto, que estamos ante un proceso administrativo dos que hai miles en todos os concellos do país. Quedan desertos miles ao longo dos anos. Aquí ao lado hai concursos públicos para as escolas deportivas de algún concello que quedaron desertos e se presentaron 10 empresas. Polo tanto, non é ningunha novedade o que está pasando. O que é certo é que é insólito é que tantas empresas adxudicatarias, despois de ser adxudicatarias, renuncien. Dende o PP consideran que se esta situación se dera durante o seu mandato, a palabra dimisión estaría á orde do día. Manuel Dios asegura que el non tería pedido a cabeza de ninguén e insiste en que non vai facer ningunha adxudicación irregular. Eu, desde logo, non o faría. Eu creo que ninguén escoitou de min que eu pedira a dimisión do conselleiro de Educación e Ordenación Universitaria cando inventou a dieta insectívora nos comedores escolares.
porque as larvas apareceron nos comedores que dependían directamente do Conselleiro de Educación e Ordenación Universitaria. E eu non pedín nunca a dimisión do conselleiro. Nin o faría. Polo menos eu, como conselleiro, non vou a cometer a torpeza de facer adxudicacións irregulares. Non o vou a facer, por moito que me animen a facelo. Por certo que se están a estudar as renuncias das 4 empresas producidas nos anteriores concursos. A sede da Cámara de Comercio acolleu esta mañá a sinatura dun acordo de colaboración entre a entidade, o Concello e a Universidade de Santiago. O obxectivo deste protocolo non é outro que unir forzas en prol do emprendemento e a innovación tecnolóxica. A través deste convenio, as 3 institucións optarán de xeito conxunto a liñas de subvencións da Unión Europea. Fundamentalmente para poder optar a recursos europeos e a fondos europeos nas diferentes vías que vayan mostrándose nos vindeiros meses, non? Todas cunha finalidade que por unha parte é a de fixar emprego na cidade, de fixar coñecemento, de fixar riqueza e na que cada institución ten un rol importante. Esta alianza, que o presidente da Cámara de Comercio cualificou de estratéxica, permitirá optar a máis fondos os que xa tiñan acceso ás 3 institucións de xeito individual. Isto é cada día o mundo no que nos movemos, é máis necesario traballar máis en coordinación total, é dicir, que tanto a Universidade como a Cámara como o Concello xa viñamos traballando en proxectos puntualmente entre ambas institucións. Bueno, pois o que vamos facer con isto é que isto teña un marco e sea unha forma máis intensa de traballo. O obxectivo final é aproveitar os recursos de cada unha das entidades en investigación, desenvolvemento empresarial e políticas activas de emprego. Neste senso, lembraba o reitor Juan Viaño, a USC foi quen de crear 25 empresas nos últimos 10 anos. A trayectoria de apoio ao emprendemento da Universidade de Santiago de Compostela ten demostrado xerar ambos tipos de efectos. Por exemplo, as 25 empresas xurdidas en torno á actividade de investigación da Universidade de Santiago de Compostela nos últimos 10 anos sumaron un importe de facturación superior aos 16 millóns de euros. Está dando emprego a máis de 250 persoas, das cales a maior parte son titulados universitarios. Xa hai algúns proxectos en riba da mesa cos que optar a eses fondos europeos, iniciativas que non se darán a coñecer ata que se confirme se se acadaron as axudas da Unión Europea. O Instituto Rosalía de Castro leva 20 anos celebrando os premios literarios Arcebispo San Clemente, uns galardóns que converten os alumnos de segundo de bacharelato en xurado. Eles son os que deciden a mellor novela galega, castelá e estranxeira do ano. Son, polo tanto, uns premios que queren dar voz á mocidade e que, ademais, espertan o interese dos mozos pola literatura. Co obxectivo de que esta iniciativa siga adiante, a banca converterase durante os próximos 5 anos no patrocinador dos galardóns. O vicepresidente da entidade, Juan Carlos Escotet, explicaba que queren apostar pola xuventude e pola internacionalización dos premios Arcebispo San Clemente. En la banca estamos realizando una gran apuesta por la juventud. Creemos que los jóvenes son el futuro de este país y que debemos orientar nuestros esfuerzos a despertar su interés por la cultura, por la acción social y por el papel que deben desarrollar en el mundo. Por ello pensamos que es importante promover iniciativas que les animen a participar, que nos permitan conocer sus inquietudes y que les trasladen de manera efectiva que la sociedad se preocupa por escucharles y por intentar dar respuesta a sus necesidades. Pola súa parte, o director do Instituto Rosalía de Castro, Ubaldo Rueda, amosábase moi agradecido ante esta, dixo, auténtica lotaría. O patrocinio de a banca vai permitir que por primeira vez acodan 4 institutos europeos a participar como xurado na próxima edición, que terá lugar o vindeiro 2 de febreiro. Nesta próxima edición, que se entregará o día 2, o premio xa dá un salto cualitativo. 4 institutos estranxeiros, 4 institutos europeos,
dos máis importantes de Europa, un alemán, un francés, un inglés e un portugués, van a participar como xurado neste premio. Estarán aquí os seus directores, os seus equipos directivos e os alumnos que participaron como xurado. Non sei se en Santiago son conscientes, en Galicia, a dimensión que isto está collendo e a importancia que desde Galicia sexamos capaces de crear algo importante, algo para o mundo. Os premios Arcebispo San Clemente estenderánse máis aló das nosas fronteiras a raíz deste acordo con a banca. Pola súa parte, o vicepresidente da entidade bancaria anunciaba que xa están estudando novos proxectos co Instituto. O derradeiro día da semana tiña lugar a Xunta de Goberno. Nela acordábase, entre outras cousas, prorrogar 6 meses o contrato do servizo da hora e da grúa, á espera de ter a documentación que permita a municipalización do servizo. E tamén se decidía executar a sentenza que anulou a xestión das escolas infantís de Conxo e Fontiñas, o que obriga o Concello a repetir a mesa de contratación. Por outra banda, acudíamos á presentación da 12ª edición do Congreso Nacional de Xornalismo Sanitario, que por primeira vez terá lugar en Galicia, concretamente no balneario de Mondariz. Cumprindo ca sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, o Concello terá que celebrar de novo a mesa de contratación para a adxudicación da xestión das garderías de Conxo e Fontiñas. Foi no 2013 cando se adxudicou o servizo a Clece nun procedemento no que, segundo o Tribunal, se excluiu a empresa Sermasa de xeito irregular. Agora repetirase o proceso cando o contrato está a piques de rematar. O contrato está prácticamente finiquitado, está nun ano de período de prórroga, pero a sentencia nos obriga a retrotraer o que foi o concurso, a volver a facer a valoración coa empresa tamén Sermasa sin excluíla, como foi excluída por aquel entón, non? Os efectos prácticos da aplicación da sentencia están por ver, porque podese facer unha nova licitación, retrotraer a licitación, que resulte pois a mesma adxudicataria ou outra adxudicataria, pero o contrato está finalizando, así que eu moito me temo que en este tema acabemos con algún tipo de reclamación patrimonial. Todo isto nunha xunta de goberno que prorrogaba 6 meses máis o contrato de Setex a Parqui para o servizo de grúa e hora, e que o goberno necesita máis tempo para seguir a traballar na municipalización destes servizos. Unha vez se modificou o obxecto social da empresa municipal Tusa e xa está encargada unha auditoría económica sobre a viabilidade do servizo, o alcalde cree que a parte máis complicada do proceso estará na subrogación do persoal. Que a decisión política, a vontade política é a de municipalizar, senón non estaríamos facendo todo este traballo, non? A principal cuestión vai a estar un pouco na cuestión laboral, eu tal como vexo, porque o que a sociedade está xa preparada legalmente para poder prestar o servicio, a sociedade incluso ten espazos onde podría, bueno, pois, ter o lugar de recollida de vehículos, o depósito de vehículos, a sociedade ten unha boa saúde económica, en este caso Tusa, e o servicio que asumir, en teoría, daría beneficios. Na reunión tamén se lle deu luz verde ao proxecto da ordenanza de transparencia e a prórroga da pista de xeo ata o 14 de febreiro. Por último, aprobouse abrir o prazo de solicitudes para as novas hortas urbanas de Caramoniña, Almáciga e Brañas de Sar. ANIS, a Asociación Nacional de Informadores de la Salud, celebra o seu 12º Congreso de Xornalismo Sanitario e faino por primeira vez en Galicia. O lugar escollido é o balneario de Mondariz e serán 3 días, o 8, 9 e 10 de abril, nos que se abordará a xestión informativa de asuntos como as vacinas, as crises alimentarias ou o dereito a unha morte digna. A presentación do Congreso tivo lugar esta mañá na sede de Santiago do Colexio Oficial de Médicos de A Coruña, ca participación do decano da Facultade de Comunicación, o conselleiro de Sanidade ou o presidente de ANIS. A entidade pretende crear unha delegación en Galicia que se converta nun referente para a comunicación en saúde, en a que calquera xornalista poida ser asesorado. O presidente de ANIS, Alipio Gutiérrez, explicou que os cidadáns precisan estar ben informados e para iso os xornalistas deben ser precisos e expresarse cos termos correctos para non crear alarma social.
Nosotros, que tenemos que contar esa realidad científica, no podemos quedarnos atrás. Y a mí me gusta decir, tenemos que caminar para buscar un periodismo de precisión en el ámbito de la comunicación. Saber cuáles son los términos que se manejan en la jerga científica para tratar de traducirlos al lenguaje normal, al lenguaje de cualquiera de nosotros y que sea entendible. Esa es una labor que siempre hemos hecho los periodistas, pero en el caso de la información de salud me parece que es aún más necesario, porque todo cambia a una velocidad de vértigo y yo espero que a partir de ahora, desde luego, pues aquí en Galicia la información sobre salud no es que se haga mal, es que va a ser, si ya se hace bien, que se haga todavía mejor. Y ese es nuestro principal objetivo y en eso nos comprometemos a trabajar con todos vosotros, todos los medios y todas las instituciones desde ANIS Galicia. Aínda no ámbito da sanidade, coñecíamos que o doutor José Castillo, xefe de Neurociencia do CHUS e director do IDIS, o Instituto para o Desenvolvemento e Integración da Sanidade, recibiu o premio Novo a Santos de Medicina 2015. A entrega deste galardón tiña lugar onte pola noite no Paraninfo da Universidade de Santiago, nun acto presidido por Alberto Núñez Feijóo. Trátase dun dos premios máis importantes a nivel nacional, convocado pola Asociación de Médicos Gallegos e patrocinado pola Fundación Uniteco Profesional. O doutor José Castillo facíase merecedor deste recoñecemento polo seu labor docente e investigador e polo seu valor asistencial na área da neuroloxía. E con isto rematamos o programa desta semana. Vémonos no seguinte con novos asuntos acontecidos na nosa cidade. Moitas grazas por atendernos.